Moi bons días, eu son David Pérez, ele Borja Rodríguez. Bos días, David, que tal? Primeiro, antes que nada, desexarvos a todos feliz ano. Hoxe falaremos neste Ourense Fala número 7 acerca de as clases de inglés e a súa importancia no mercado laboral, non? Como sabedes, unha parte importante de Galéxico trata sobre as clases de inglés e a preparación de exames, pero tamén temos unha parte na que, potenciamos moito o tema das entrevistas laborais, o inglés do traballo, business English e tal, non? Hoxe temos unha serie de estatísticas moi interesantes sobre un estudo realizado fai 2 anos xa, pero é máis recente que atopamos, sobre a importancia de inglés no mercado laboral, non? Sí, un estudio realizado pola Academia ABA English, ABA, no cal arroxa unha serie de estatísticas relativas a, en primeiro lugar, os motivos polos cales a xente estuda inglés. Entón, o 45% dos xóvenes do xeración de millennials, xeración Z, xeración X, estuda inglés por motivos profesionais. É dicir, os xoves xa teñen integrado na súa mentalidade que precisan inglés, igual que precisan unha carreira, igual que precisan o resto dos seus estudios ou cualquier formación profesional. Non sei, como ves os xóvenes, mellor ou peor que as anteriores xeracións? Pois, non sei, o certo é que teríamos que facer un análise, non? Porque o nivel de inglés no instituto e no colexio é baixísimo. Tanto é así que normalmente nin se ten en conta nas entrevistas de traballo, non se ten en conta a hora do currículum, e o que sí que se ten en conta é os exames das grandes universidades británicas, non? Como, por exemplo, Cambridge ou Oxford. Sí, Cambridge, Oxford e tamén temos Trinity. Pero xa creo que é irlandesa. Na verdade que non estou seguro, pero realmente dá igual, porque todas nos fan un pouco víctimas da titulite que agora mesmo estamos sufrindo, non? Entón, logo podemos falar un pouco máis do que é o problema, o choque que hai entre o idioma, o inglés do instituto e logo o inglés necesario para entrar nun traballo. Pero si é certo que pídese que falar inglés, non? Pero realmente imagínate, se ti te vas polo que sexa a outro país de anglófono ou de fala inglesa, cando ti chegas aquí, eu polo que teño visto é que tampouco valoran que sepas, que saibas inglés, non? O que valoran é o exame como tal, que é un pouco estúpido, non? Porque simplemente ti ou sabes ou non sabes inglés. Un exame non che di se a persoa sabe inglés ou non. Sobre todo agora, antes non tanto porque tiñas que renovalo, pero eu penso que agora, non estou seguro, que ten carácter, polo menos o meu, ten carácter vitalicio. É dicir, eu penso que o B2 do exame de Cambridge de antes tiñas que renovalo cada X anos, non? Agora ten carácter vitalicio. Imagínate polo que sexa que ti levas 10 anos en dar inglés. Un exame, pois, non che aporta absolutamente nada. Claro, evidentemente, se ti sacas un nivel alto de inglés cando tens 20 anos e non lle tocas o idioma dos 20 aos 30, non é o mesmo que unha persoa que practica o idioma continuamente. Por lo tanto, eu creo que se debe ter en conta como un pouco objetivo accesorio a hora de acudir ás clases de inglés, a hora de seguir estudando inglés, que non todo é estou preparando un título, tamén é estou traballando co idioma, non? Hoxe en día, o que comentaba anteriormente, hai un problema moi grande que nos institutos non se transmite a utilidade do idioma. Explícome, por se alguén ten dúbidas sobre a miña expresión. No instituto dáselle moitísima importancia á gramática, dáse moitísima importancia a dominar o uso da mesma, que para min é fundamental, ninguén vai dicir o contrario, pero prácticamente se obvia o speaking, prácticamente se obvia o listening, da que nos últimos anos está medrando un pouco. E, claro, cando chego a unha entrevista de traballo, o que preciso máis que nada é o speaking, evidentemente. Claro, non hai speaking sen gramática, como sempre digo, pero non se pode focalizar todo nos exercicios, non? Eu sempre lles fago un pouco a mesma broma aos rapaces que están aquí estudiando, dígolles vos, cando cheguedes a un país de fala inglesa,
saberedes facer as rephrasing, as transformations dunha forma impresionante, pero logo non saberedes ir pedir un café ao Starbucks. Ele ríese, pero realmente non é motivo de rir. Sí, porque o que falta é o que dis ti, non, a practicidade no idioma. Un idioma único que serve é se utiliza. Podemos poñer, incluso podemos pôr o mesmo exemplo para o galego. Se a xente non o fala, pois vais a rematar perdendo. Sí, efectivamente. Será motivo de outro Ourense Fala, a vos seguro. Pois moi probablemente. Pois proseguimos porque despois do 45% que di que estuda inglés por motivos profesionais, temos un 39% que fala sobre que eles estudan o inglés para o seu crecemento personal, non? Que é tamén moi interesante que sexa un porcentaxe tan alto. Despois a min o que me extraña moitísimo é que o 9% aprende inglés para viaxar e o 5% simplemente estudalo por estudar. Non sei se te chama moito a atención porque o certo é que o 9% para viaxar eu pensei que iba a ser bastante máis alto. Eu tamén, realmente, pero sí que é verdade que unha vez que viaxas por aí, sí que te das conta, polo menos eu decateime de que a xente, os galegos e, bueno, a xente que viaxa en xeral do resto do Estado, é moi complicado velos falar inglés. Voume explicar. Cando ti viaxas por aí, nunca verás a un español falando inglés ou a un grupo de españois que se desenvolvan con facilidade no idioma. É dicir, penso que é máis mito que outra cousa o tema de vou estudar inglés para viaxar. Eles saben que finalmente cando ti viaxas, inda que sexa en Zulu, como se di cando falas o idioma dos xestos, sempre te faz entender. Entón, a min realmente non me sorprende tanto esa estatística. Penso que a xente para viaxar dalle moi pouca importancia ao idioma, pensa que van sobrevivir sen ningún problema, que normalmente é así, pero non vas disfrutar tanto da túa viaxe, non vas aproveitar tanto. Bueno, certamente tamén hai moita xente no exterior que sabe falar castelán, co cal a utilidade práctica vai sobre todo máis aló en aqueles países nos que o castelán pois non é tan frecuente, non? Por exemplo, Estados Unidos sería un caso no que o castelán pois falan prácticamente a toda parte do estado, pero eu estou pensando en sitios como o leste de Europa, sitios como Polonia, República Checa, ali o castelán pois non ten unha penetración tal como podría ser o caso dos Estados Unidos ou mesmo de estados nos que se fale portugués, como pode ser Brasil, non? Cousas así, dese estilo. Despois é moi curioso tamén porque o 14% considera que ten nivel Advanced Business. Eu creo que moita xente pensa que ten un nivel de inglés máis alto do que en verdade é, porque sí que é certo que, sobre todo, eu penso que se mellorou moito, non? Eu recordo nos nosos anos de estudo que o inglés era moitísimo máis sinxelo do que se dá hoxe en día, sobre todo no bacharelato, porque agora mesmo ten un nivel, pois eu diría que medio alto, pero que exista xente que pense que ten un nivel advanced, o 14% a min pareceme bastante alto. Sí, permíteme que faga un pouco unha introdución para entender mellor esta estatística. Nivel advanced sería o segundo nivel máis alto, é dicir, agora mesmo a xente clasifícase, a súa capacidade de falar idiomas clasifícase segundo o nivel que lle otorgan o que antes falabas ti, Cambridge, Oxford, etc. non? Entón, A1 e A2 serían os niveles máis básicos, os niveles dos rapaces, non? O B1 e o B2, tamén coñecidos como o PET e o FIRST, serían os niveles intermedios, sendo o FIRST moito máis alto xa. E logo o Advanced sería o C1 e logo quedaríanos o C2 que é o Proficiency. É dicir, considerar que tes un nivel Advanced é considerar que prácticamente poderías dar clase de inglés en Inglaterra. Entón, pareceme super optimista esta estatística. Eu diría que prácticamente bilingüe é dun nivel moi alto, é dicir, incluso hai xente, eu penso que hai xente que vive en países anglófonos que non teñen o nivel C1. Sí, que hai que ser sinceros, tamén darse conta de que a min gustaríamos saber canta xente por exemplo, canta xente en Galicia ten o nivel C1 Advanced, facendo a comparación de castelán. Gustaríamos saberlo. Eu penso que menos dos que realmente o saben, é dicir, hai que dominar o idioma moi ben e as normas ortográficas para decir que tes ese nivel. Non digamos xa en galego, que sí, é outra historia completamente distinta. Ben, continuamos. O 62%, que é moi importante, declara ter perdido oportunidades de promoción profesional,
que a min é unha estadística que a min sí que me chamou moitísimo a atención, porque temos que ter en conta que máis da metade da xente pensa que non ascendeu ou non conseguiu un ascenso por culpa do inglés, para que vexamos a importancia capital que ten este idioma no mercado laboral, non? Por outra banda, o 87% declara que a xente con maior nivel de inglés ten un mellor posto laboral, que, encardinando co anterior, vemos a importancia vital que ten en moitos traballos, sobre todo naqueles que son técnicos, como podo estar pensando en enxeñerías ou, non sei, neste tipo de arquitecturas, matemáticas, este tipo de traballos nos que incluso na ciencia pura, non, en tema de física ou química, que prácticamente toda a documentación ou todos os libros importantes están en inglés, e que eu penso que a gran maioría de cousas que hai en internet están en inglés. Sí, efectivamente. Son dúas estatísticas que concordan perfectamente ca dos millennials, non? Que di que prácticamente a metade deles estudian por motivos profesionais. É dicir, por sorte, entre aspas, xa se sabe que se ti non dominas o inglés vas ter problemas para conseguir un posto de traballo, non? Entón, fíxate, o 60% declara ter perdido oportunidades de promoción profesional. 6 de cada 10 persoas poderían estar traballando nun posto que eles consideran mellor, que está mellor pagado, que ten mellores condicións, se dominaran seguramente a un nivel intermedio o idioma. Paréceme realmente unha pena, porque ti xa sabes cun nivel bastante respetable, se queres, do instituto de inglés, solamente que ti poñas da túa parte para ir a unha academia ou ir a un país estranxeiro a mellorar o teu idioma, que é algo que non é tan complicado, xa terías un posto de traballo moitísimo mellor. A mí pareceme bastante grave. Eu quixera facer dous apuntes. O primeiro deles é que xa non é que non atopes traballo, é que incluso tendo traballo non vas ter as mesmas oportunidades que tería outra persoa, non? E o segundo é que poñamos por exemplo que eres unha persoa que di: pois mira, eu penso que esta inversión non a podo facer, porque eu penso xa que é unha inversión. Pero pensa que se ti ascendes ou atopas un mellor traballo, eu penso que a recuperación do que ti tes invertido vai ser moi sinxela, porque tampouco estamos falando de miles de euros, como podría ser un máster ou un MBA ou algo así, non? Sí, vai ser automático. Logo, permíteme tamén, quería facer un comentario sobre a derradeira estatística de ABA English, que a que di que o 87% da xente declara ter maior nivel de inglés que as persoas que están nun mellor posto laboral que eles. Bueno, a mí parece un xuizo de valor este, realmente, pareceme totalmente exagerado, e que tamén está relacionado co 14% da xente que considera que ten un nivel advanced. É dicir, como evitamos estas estatísticas basadas en eu penso, eu creo, eu falo ben, en xuizos de valor? Pois a través da consecución dos títulos. É dicir, se eu teño un nivel B2 de inglés e o meu superior ten un nivel B1, pois sí que podo afirmar que teño un nivel superior. Pero de aí a simplemente facer esa valoración, eu non, la verdad que non estou nada a favor de que se teñan en conta ese tipo de xuizos. Eso tamén traenos o rego, como se suele decir, o tema de que a xente pois fai moi pouca autocrítica, non? Que eso tamén podría ser outro Ourense fala. Pero bueno, continuando, temos outra enquisa, non, de Babel, que esta é máis coñecida sobre todo polos anuncios da televisión, que é unha aplicación, tamén ten cursos e tal. Ben, é moi interesante porque o primeiro dato que temos é, xa veredes que é interesantísimo. 1 de cada 3 recoñece que atopou traballo grazas aos idiomas. 1 de cada 3, que é unha auténtica barbaridade. E probablemente a gran maioría gracias ao inglés. Sí. En día. Sí. Eu penso que, moitísimos deles, pois probablemente grazas ao inglés, porque sexamos un pouco xustos, non? Cando vemos as ofertas de traballo, normalmente aparece como requisito indispensable un B2 ou incluso xa en certos traballos un C1. Sí, correcto. Inda que lle está comendo a tostada o chinés, porque, bueno, como sabedes, o chinés é o idioma máis falado do mundo. Sempre se dixo que era por pura probabilidade, porque o que máis hai no mundo son chineses, non? Pois agora é verdade que se está aprendendo cada vez máis. Xa se aprende chinés e inglés, que son os dous idiomas máis hablados do mundo,
E, polo tanto, unha persoa como nós, que nace nun país onde se fala castelán e galego, que son castelán é o terceiro idioma máis falado do mundo, o galego polas súas similitudes co portugués e tamén sería o quinto idioma máis falado do mundo, se ti saes do instituto cun nivel intermedio de inglés, tes unhas condicións moi favorables para topar traballo onde queiras. E simplemente practicando, porque penso ben, por exemplo, o portugués, a ver, son idiomas completamente distintos, completamente na gramática, porque ten unha gramática propia, ten unha gramática complexa como todo idioma latino, non? Sobre todo nos temas dos paradigmas verbais, a pronunciación do S e tal. Pero realmente é moito máis fácil, temos que ser justos, acabar entendendo portugués que acabar entendendo idiomas como pode ser, eu que sei, un alemán ou un polaco, un checo, un sueco, non? Algo así. Tocaches un tema moi interesante que non quería deixar pasar, pero tamén o comento moito cas persoas as que lle damos clase, que nós temos outra condición favorable, que como persoas nativas con idiomas latinos é moito máis fácil, moito máis sinxelo o noso camiño de aprender un idioma anglosaxón que ao revés. Para unha persoa que nace falando un idioma anglosaxón é moito máis complicado o camiño inverso, que é dicir, aprender un castelán, non digamos un francés, non digamos un portugués ou un italiano. Sí. Despois temos outro matiz, non? Que o 51% considera ter un maior nivel que os seus superiores, que é un pouco o que falábamos antes. O 70% considera que non lle ofrecen formación suficiente no traballo en relación aos idiomas, que isto tamén parece bastante interesante, porque sí que hai moitos cursos de prevención de riscos laborais que son vitais, é dicir, non é quitar un por outro, non, é pois avanzar nun lado e noutro, sobre todo polo tema da empresa, porque moitas empresas pois teñen traballos de exportación, sobre todo agora estáse potenciando moitísimo a partir do 2007, 2008 co tema da crise que ainda sigue nos nosos días. E despois é moi interesante a última que vámoslo deixar aquí, é que o 40% prefire un idioma que un máster. É dicir, que ve máis útil estudar un idioma, normalmente será o inglés polo tema de abrir as portas laborais, que un máster, que é outra historia que eu creo que tamén merece un Ourense Fala, non? O tema dos másters no noso país, sobre todo a partir da reforma de Bolonia, o cal que, bueno, eu penso que merece un programa aparte. Sí. Esta última estatística, o 40% dos que participaron na enquisa prefiren un idioma que un máster. Ten un lado moi perverso, é dicir, un gran porcentaxe da xente sabe que lle vai valer máis o idioma porque probablemente teña que marchar. Entón, non é que estemos favorecendo o feito de que a xente emigre, pero bueno, hai que adaptarse un pouco ás circunstancias actuais e hoxe en día, complicado que está a topar traballo, sabendo que prácticamente todo o mundo universitario acaba acadando un máster, o feito de coñecer un idioma vai che beneficiar porque che vai dar máis opcións de encontrar traballo. É algo que se agora poderamos viaxar o ano 2005 e yo comentáramos a xente, tacharíanos de tolos absolutamente. Un pouco por comentar o lado tamén perverso que teñen estas estadísticas. Pero é que é así, é dicir, non podemos pôr panos quentes a unha situación que é así, sobre todo en sitios como aquí en Ourense, na que descapitalización social é máis que evidente. Moita xente que coñecemos nós está traballando ben sexa noutras partes de España ou ben sexa directamente no estranxeiro, non? Sobre todo naqueles casos que teñen relación, repito, cas ciencias, non? Moita xente que nos coñecemos, xente que estudiou física que tivo que marchar así, directamente, tivose que ir. E despois, pois, é iso, que o máster, pois, existen sobre todo moitísimos problemas a hora de convalidalos, non tanto agora polo tema da Unión Europea, pero temos que ser sinceros neste tema, non? Un máster, imaginémonos, dunha carreira de letras, o seu valor vai ser o que ten, non? No estranxeiro, coñecer outro idioma, pois xa é unha habilidade moitísimo máis práctica, é parte inmediata. Ti se sabes, imagínate, coreano e viaxas a Corea, valo poder utilizar xa de forma inminente, ou se sabes inglés e vas a outro país, non? É unha riqueza que podes exportar e que ten carácter inminente. O tema dos másters, pois co tema da convalidación, pois non é así. Correcto, así é. Pois creo que podemos deixar aí.
Non sei se queres engadir algo máis. No, así que creo que quedou ben. Creo que, bueno, que todos temos unha base de inglés que nos pode permitir, que nunca é tarde, vamos a aprender para aprender inglés. Así que xa sabedes. De novo, feliz ano a todos. Nada máis. E nada menos.